tardes. Estamos aquí, vamos a entrevistar a una cantante galega que é Ses. Hola, Ses. Hola. Bueno, vou te explicar así por encima o que é o programa Festo. O programa Festo é un programa que está promovido por Concellos Pontevedra e o que trata é de normalizar a discapacidade da sociedade. Bueno, nós ahora vamos a hacer un xogo contigo, que non sei se conveniente. Encantada. O xogo é... Adiós. Vamos a entrar se forces. O sea, vou te dicir unha serie de... E te vas a contestar o primeiro que te venga. Vale, perfecto. Vou comenzamos. Ven. Un marisco. Un marisco, unha zambuliña. Pois ben. Pois porque... Bueno, non, te dixen zambuliña, pero estaba pensando nunha vieira. Iba a dicir unha vieira, porque é así como os mariscos de concha gustame moito, pero a vieira é así máis grande. Eu sempre fui así unha muller grande, entón sería unha vieira, non unha ameixa. Vale. Un electrodoméstico. Un electrodoméstico. Caramba, é difícil pois. Sería un muiño, sabes? Un muiño deses de moelo café. Sí. Un material. Un material, pues probablemente sería lumen. Bueno, lumen, un material, que es decir, non un elemento, un material, pues madeira. Bueno, porque son moi naturales, son así da terra, non sería ningún material inorgánico, probablemente sería un material orgánico. Date conta cando entrevistamos a Marco tamén dixo Madeira, ¿sí? un material noble. Un monumento. Un monumento. Calquera monumento dedicado a xente do povo que loitou por a xente do povo contra un poder consumo. Calquera monumento do mundo que se quixese por unha revolución. Ajá. Un piropo. Prestas. Ese é o piropo, prestas. Pois ben. Que ese é o marcadillo que existe, tío, prestas. Eso non vas a outro sitio non os tende, pero aquí decirlo es dilo todo. Non fai falta decir nada máis. Ya. Unha película. Unha película. Probablemente de Jaime, La Jaime, El Odio, unha peli que vin hai pouco, ademais, que non hai moito que vi e que me impactou mogollón, me parece unha obra maestra. Pues a mí a única película gallega, que me gusta es Celda de Infantil. Ah, sí? Esa película me encanta, que son con actores gallegos. Claro, porque están estos años, está genuino. A mí tamén. Un medio de locomoción. Su medio de locomoción sería unha bicicleta. ¿Por qué? Bueno, pues porque non precisa materiais contaminantes, sino o teu propio esforzo, a propia vontade, só. Pois hai dous famosos que contestaron tamén unha bicicleta cando lle fixemos o test, que foi Javier Gómez Noia. Aí sí, mira. O macaco coincido moito, pero que vexo. Parece. Un libro. Libro. Bueno, millóns, pero creo que aquí sí hai un que me toca especialmente a fibra, que Poesía última de amor e enfermidade de Lois Pereira. Por qué? Porque é un dos poetas que eu máis admiro na historia e no mundo, non porque se xa galego, o sea, Lois está a altura para min dos mellores de todos os tempos e de todo o planeta, e é galego, e era punk, e é un pouco un poeta heteroxéneo, un poeta diferente, un poeta da rúa, unha cultura e unha capacidade brutal, pero moi da rúa. Un personaje de historia. Pues mira,
porque foron mulleres e probablemente non as coñece. Entonces, calquera das que eu non coñezo porque non me ensinaron no instituto que era onde me teñan que ensinar e na universidade, pero fixeron o mundo, axudaron a cambiar a historia. Calquera sufraxista, por exemplo, británica do século XIX. Unha festa. Pois mira, a festa do Bosque de Carballo, que é onde a miña familia, que non é unha festa moi grande, nin a conoce moita xente, nin nada, pero é unha festa que fan todas as familias da volta, nun bosque que hai ali que pasa un río, entonces todas as familias comen ali xuntas, os seus fillos, todos os primos, os tíos, vamos e tocamos e cantamos e comemos, e non é moi coñecida, pero é da xente, eso é o que a mí me gusta das festas. Un animal. Un animal. Pois non sei, supoño que é unha formiga, sabes? Ajá. Por qué? Pois porque unha formiga é a proba vivinte de que a unidade pode facer o que sexa. Con eso podes facer o que sexa. Ti sola non podes facer nada, pero todas poden facer verdadeiras maravillas, non? Mover cousas que están que multiplican o seu peso por mil. Son socialistas. Los son mayores que Ai, sí. Hostia, non me jodas. Ai, sí, e ti tamén. Hostia, pero entonces é un gusto. Sí. Ai, sí, igual. Sí. Hostia, que guai, tío. Genial. Un recordo ou unha lembranza? Pois mira, o día que naciu miña irmá Luxía, teño unha irmá que lle levo 17 anos. Claro, cando tens 17 anos, pois imagínate, ti xa eres maior, xa como que xa non é moi habitual ter irmáns, non? Entón, a nai está embarazada e, bueno, si, sabes que vas ter un irmán, pero como que non te fas moito a idea, non? Eres súpeto velo ali tan pequeniño, unha cousa tan pequena, que neste caso era unha nena así pequeniña, e daste conta pois, de que a túa irmá, non? Como se che pasase a ti agora, que de súpeto un bebé, ti xa eres maior, e de súpeto ven un bebé e é como que non acabas de identificalo como teu irmán, pero xa, lle queres un montón. Un mueble. Un moble. Pois un moble sería unha escaleira. Por qué? Pois para subir, para levarse, porque hai, o sea, o alcanzable é voluntario. Eu creo que eu sí que creo neso de que o improbable solo tarda un pouco máis, o posible solo tarda un pouco máis, non? E entonces que hai que esforzarse, que subindo podes chegar arriba. Unha prenda de roupa. Porque unha escalera é un pouco unha ferramenta, estou pensando, pero bueno. Unha prenda de roupa. Unha chupa de coiro. Porque abriga moito, cumple a súa función e ademais maquea, que a mí me gusta, eu sou moi de barco. Pues a mí las chupas del cuarto siempre me han dado una impresión de marrón, ¿sabes? Pois a ti quedaría che ben, A ti quedaría che ben. ¿Ah, sí? Sí, é logo, que che parece que non? De feito, podíamos acabar a entrevista ca ti coa miña chupa de coiro que eu teño aí. Ah, bueno, qué mola. Blanca, hai unha chupa de coiro aí, collesma, por fin, negra. Un momento de día. Un momento do día. Sí. O amencer. Ah, sí. Porque no amencer, non sei, hai unha... É como no solpor, non? Tamén, pero no amencer hai unha tranquilidade aí, hai moito silencio. Empeza a vida outra vez. É como un momento de moita paz, pero a vez como de moito vitalismo, porque non é que o día acabe, que o día empeza. E iso é un rollo moi chulo. Un cantante. No, dixemos que acabamos a entrevista ca miña chupa, non? Ah, sí. Faltas verdes, sí. No sé si me sirve, ¿verdad? Sirve, para poner la entrevista, sí. Espera que se vou encender. É que claro que batea, tío, é o que che dixo eu, olvídate. Mételo no chopelón, está no cuadro, a ver que está no cuadro. A ver, Casi tú que te dices más, ¿eh? métechelo por outro sitio. No, este. A ver, mete otra vez por aquí, así. Así. Agora sí, tío. Vaya, fortísimo, ¿eh? Nada, Isa, Muy bien. veis que non lle letra. Agora sí. Perfecto, xa. Non che dixen que che iba a quedar ben? No, sí, cuidado. Veis, aí va, liña eléctrica.
ahora sí que mola el entrevistador. Un cantante. Pues casi ti, con esta pinta, pero a ver, outro... Vou decir outro, un cantante. Pues mira, vou decir unha, porque me encanta e seguro que a xente lle sorprende máis que se digo Janis Joplin, que é María Dolores Prado. Pois que? Porque me encanta, porque é unha señora, como di, ela sempre leva un intacto porque se desmelena por dentro, pero é unha persona elegante, pero entregada, apaixonada, non confunde a elegancia co rollo rancio, sabes? E un pouco a indiferencia, non? Ela é unha tía elegante, pero tremendamente apaixonada. Bueno, pues, las preguntas estaban. Pois, Sí, que iba a decir. que foi un placer, que me pasei moi ben. Pues ahora vou te deixar un compañero que Carlos se le dá o xogo que vamos a facer. Vamos a facer un xogo que poñas unha camiseta sen unha manga para que vexas como se sinte unha persoa Sin un brazo. con unha discapacidade física no seu día a día. Ajá. Vas intentar poñer esta camiseta con dúas mangas sen un brazo. Vale. É difícil, non me fai fácil, creo. Ole. Ay, muy bien. ¡Ay, ostras! Vamos, tanto. Ole. Así? Está ben? Pues isto é o que queremos decir para a festa. As persoas con discapacidade tamén poden facer moito máis cousas do que a xente pensa. a xente pensa. No, por suposto. Eu considero que os discapacitados máis que a min, hai cousas que non sei facer e vos hai outras cousas que non sabes facer, porque todo o mundo hai cousas que non sabe facer, non? Todo Me o parece- mundo nun momento da súa vida, ben por un accidente ou por causas naturales, pois pode ter unha discapacidade. Pode ser. Sí, de feito hai moita xente que son bastante máis discapacitados, aunque a xente non nos considera discapacitados, pero son. Moita xente non se dá conta do que é ter unha discapacidade ata que realmente ten unha. Pues nada, Cés, moitas gracias por prestar esta entrevista. A vos, tíos, foi un placer, tío. Igualmente. Ahora teñemos que dar a esquerda.